Se che doa a espalda, non é só pola postura. A columna non está feita para estar ríxida, senón que ten curvas naturais que absorben as cargas. Entre as vértebras hai discos que funcionan como amortiguadores e necesitan movimento para estar sans. Por iso o problema non é só a postura, senón a falta de mobilidade e control. Ensínoche unha batería de exercicios do método de espalda xa para mellorala dende hoxe. Porque unha espalda xa non é a que non se move, senón que se move ben e ten control.